veño un pouco emocionada, porque hoxe erguinme cedo, eu ergome sempre cedo, fun tomar o café e, aínda que orballisca un pouco, fun camiñando e na fin de semana collín un costume así, no que baixo pola Rúa do Sol e vou, atraveso pola Milagrosa e vou á panadería dali mercar unha bola. Eu que sei, cada unha ten as súas cousas. E eu fixen toda esta cousa que contei, non? De reconciliarme un pouco coa miña vila, observándoa. Aldo Rossi, arquitecto italiano, falou da memoria colectiva a través da arquitectura, do urbanismo. Como a arquitectura e as casas contan a nosa historia. E eu, na miña merda mental, que tampouco non fai falta que ninguén entenda se non quere, fun un pouco lendo a miña propia vila, non? E que é iso? Ler a vila. A vila que, ademais, carga cun relato de que é moi fea e de que todo é así. Hai unha cousa, porque isto son 3 anos de vida, na que fun reparando, ao ir camiñando, vendo, volvendo a mirar, facendo as fotos, que hai 2 tipos de construcións en Carballo, que a arquitectura é racionalista porque é aquela época, non? Na que medrou, pero teñen algo moi característico, é que no baixo había un comercio. Hai unhas máis cadradiñas que teñen arriba a vivenda, moitas veces cas fiestras corridas, a veces un pouco unha curvatura ou o que é racionalismo, que esa sería a parte arquitectónica, e en baixo tiña un comercio. Hai unhas casas máis longas, teñen arriba tamén a vivenda, e en baixo uns portais e eran almacéns. E eu ainda teño o acordo de ser pequena vir cos meus pais, ca avoa, e ali comprábase patacas, semente, pienso, eran almacéns, a ferramenta. E isto de trazar, non? A memoria, dixo, Carballo, pola súa ubicación, diríanos Aldo Rossi, o lugar onde nós vivimos, primeiro ten que ver con onde está ubicado. É un cruce de camiños, sempre se dixo, é lugar de intercambio comercial. Sempre foi lugar de intercambio comercial. De feito, a miña avoa, que viviu en Verdillo, era feiranta. O seu traballo era ir ás feiras, vender. E hoxe tracei un pouco esta idea, non? A nosa memoria colectiva é, en Carballo, poderíamos dicir, somos feirantas. Somos feirantas porque nacemos aquí. E aquí o lugar era propicio para o intercambio comercial. Logo, ese relato da Vila Fea ten moito que ver con que a xente facía as súas casas non pensando en servir a agradar á vista, senón en servir e agradar ás necesidades reais das persoas. Logo, non é nada raro que aínda teñamos unha das feiras máis importantes de Galicia. Por que sobrevive esa feira? Sobrevive tamén pola nosa ubicación e porque, ao mellor, esa identidade colectiva de feirantas tamén obrigou a xente a seguir vivindo diso. Se nós tivésemos mar, seríamos mariscadoras, redeiras, non? Pero nós somos cruce de camiños, somos feirantas. Aquí a xente ven comprar e vender tamén.
E agora, ao ir camiñando, aínda me acordou que Risco ten un relato sobre a vida da feira. Pero ainda o conectei, que diredes vós, moito cherrando o libro, sí. É que o libro das horas é tamén un libro de identidade non local, tamén local, non? A propia do Risco, pero da nosa identidade galega. Hai unha cousa no final que me parece que me conectaba hoxe e busqueina, con esta idea de ler a miña vila e tentar vela doutra forma, non? E di, non vou ler o relato todo, mercades o libro e ledes todo vós. Precisamente, quen se deixou encadear polos deuses é quen por eles é capaz de esquecer todo o que hai na vida ordinaria, mesmo o máis gustoso da vida de todos os días. Cando nos deixamos, non, levar por aquilo que é máis vistoso, máis así, esquecemos a vida ordinaria. Na veces na nosa memoria, na nosa memoria persoal, esquecemos o sinxelo. Na nosa memoria colectiva, aquí para conectalo ca miña idea, non, de Carballo e da vila fea onde nada ten valor, esquecemos a vida ordinaria. Esquecemos que somos feirantas, que somos unha vila de intercambio comercial, que medrou de acordo con iso. No relato A vida na feira escribiu Risco. Non deixan vir o gando á feira por causa do gripo e a feira está mala. Así é todo, a feira, aínda con pouca xente, dá unha extraordinaria sensación de vida. Racha 2 veces ao mes o silencio da vila. E no final do relato escribe: hai, sobre todo, un rumor constante, que algunhas veces sobe e outras baixa, composto de moitos millóns de palabras que conmoven o ar. Porque na feira todo se discute, todo se porfía, todo se sobrevalora e se minusvalora. E, se for preciso, se despreza o tempo e é maior triunfo quitarlle unha peseta ao prezo dunha cousa que a utilidade da cousa mesma. Gústame moito, non? Que se for preciso, desprezas o tempo, sí. A feira, non? Tamén como a vida, a feira é ruído, é vida, é porfía, é esa relea, é ese, sí, quitolle unha peseta, porque a feira mesma e o feirar xa é o valor. Que a min que me parece que é Risco, debaixo de todo iso sempre hai unha capa tan humanista, non? Eu, hoxe, ao vir camiñando, non, conectaba todo iso, que non é tanto por Carballo en sí, senón a miña vida dentro de Carballo, nun tempo no que me faltou saúde e, non sei, a veces ese apego a algo, ese asento, ese arraigo, eu tentei buscalo e lin, non? Lin a miña vila e consigo lela. Aínda hoxe, non? Por dicir, a ver, Patiño, ao mellor non estás ben da cabeza. Aínda hoxe pensaba que Carballo ten o centro comercial aberto, eu diría que é o máis potente de Galicia, non? E digo, é un pouco a ancoraxe que a min
persoalmente, agora faime feliz, non? Todo isto que viñen lendo, trazando unha historia para min sobre o lugar que eu habito e no que teño que estar e os lugares por onde teño que pasar. Aínda o CCA, ese centro comercial aberto, parece que me dixo esta é a ancoraxe actual deste fío que ti foches tratando, que non é nada alleo, non? Que ten que ver cas feiras e con eso que tamén diría Aldo Rossi, non? Coas vidas civís das miñas predecesoras no mesmo lugar, facendo, por exemplo, as súas casas de acordo á natureza do lugar e a forma na que decidían vivir, que ia ser comerciar. Pois, porque sí, porque viven nun cruce de camiños. O natural, a natureza da vila, fai que sexa un punto de intercambio comercial. E eso que digo eu, somos feirantas. Aldo Rossi, o que viña a dicir moito é a idea de que a veces queremos construir, non, as identidades sobre algo como moi monumental, non? E cando se fala de patrimonio ten que ser unha cousa. E a veces o patrimonio é ese espazo público para feirar. E ese comercio, non? Ese comercio de portal, dun portal que non é bonito, porque é funcional para abrir e meter sacas e sacar sacas e que arrimen un camión, non? Para cargar. Iso é a vida. E é unha memoria máis rica porque non depende daquela praza máis ou dun monumento moi vistoso, senón que está por todos os lados, sí. Está en todas as rúas, en todos. E hoxe baixaba pola Rúa do Sol, que eu digo sempre, non? A Rúa do Sol, para min é fermosa, pero é unha rúa que ten unha copla popular. Hai unha copla popular que di, que ao mellor hai noutros sitios, pero aquí en Carballo di, nin son da Coruña, nin son de Ferrol, que son de Carballo, da Rúa do Sol. E hoxe, ao baixar pola Rúa do Sol, aínda puiden ver con novos ollos. Hai como casas de distintas épocas que para min trazan e contan a nosa memoria colectiva como vila de intercambio comercial. É a nosa memoria colectiva. E a min, e a quen non lle guste, que non me mire, que non me faga caso, que a min dáme igual, a min, por exemplo, para conectalo coa alegría, a min dáme alegría poder atopar algo, non? No lugar no que eu vivo, que é que ás veces a xente, non? Como, ai, a feira, ui, que enjebre todo, non? Que bonito, sí. Pero máis aló de que sea enxebre ou é bonito, é memoria. É a nosa memoria. Somos nós de pequeniñas vindo á feira cas nosas aboas cos nosos pais, sí? A facer aquilo, pois, aquelas compras, a miña bisaboa vendendo na feira. E hoxe mesmo case ese centro comercial aberto, non? É un relato que avanza
pero que ten fío, non? É un fío conductor histórico de vidas comúns, de vidas civís, que enche a vila máis aló da feira, e naquelo máis cotiá, enche a vila de vida. Logo, dun sentido que nós temos que coller e facer noso. É esta idea. E a min dá-me alegría tamén poder facelo. E, para min, contarme a min unha historia que dá mesmo sentido existencial a eu ser carballesa, feiranta, bisneta dunha feiranta. A miña avoa tamén ia á feira vender o excedente. É identidade nun sentido moi fondo e moi bonito.